Se a cooperación científica entre Galicia e Portugal era unha cuestión relevante hai 10 anos, hoxe en día é unha realidade cuxos froitos son palpables, non só para a comunidade universitaria, senón para o conxunto da sociedade. Unha mensaxe optimista que atravesou todas as intervencións do primeiro Congreso Jacobus, celebrado este mércores 18 de setembro no campus de Ourense da Universidade de Vigo. Porque creo que levamos moitos anos facendo ben as cousas. Creo que temos universidades que están a competir no mundo global, ás veces con certas dificultades económicas, ás veces con dificultades pola nosa posición xeográfica, pero en todo caso creo que somos universidades fortes das cales os cidadáns e as cidadás poden presumir, porque as universidades galegas, e repito, as do norte de Portugal, están moi ben ubicadas no concerto internacional. E o noso obxectivo, dende logo, como universidades, é facer un impacto social. Tamén participou na apertura Antonio López, reitor da Universidade de Santiago de Compostela, que centrou a súa intervención na importancia de integrar a compoñente universitaria de investigación para facer valer os intereses económicos e sociais do arco atlántico no ámbito da Unión Europea. E que ten resultados magníficos na cooperación, fundamentalmente no ámbito da investigación, dende un lado e outro, porque temos problemas comuns e temos que xuntar toda a capacidade que temos para dar solución aos problemas que se nos plantean. Rueda e Cuña sinalaron a importancia da ciencia nos retos conxuntos. O agrupamento que tem sido capaz de levar e de fazer avançar, trabalhando em temas comuns, desde a mobilidade e da conectividade entre as nossas duas regiões, também à questão do Estatuto de Trabalhador Transfronteiriço, da importância das manifestações culturais e criativas como matriz de uma entidade comum, mas também à promoção turística, ao reforço da cooperação de proximidade, especialmente em zonas de maior densidade populacional. E isto foi medrando e agora funciona con normalidade. O que hai que facer é alimentalo e ver que isto é unha das experiencias de éxito copiadas xa noutros lugares de Europa da relación entre Galicia e Norte de Portugal. Este programa Jacobus, que empezou modestamente e agora está funcionando e dando moitos froitos, ademais, e dá posibilidades para acceder a outras financiacións europeas tamén e explica parte do éxito de que a maioría dos fondos transfronteirizos entre España e Portugal se están concentrando na fronteira entre Galicia e o norte de Portugal, porque esas relacións que propician as universidades o están favorecendo a hora de presentar proxectos de calidade. A apertura institucional rematou co acto de formalización de 2 novas adhesións ao proxecto.